da socialización das perdas, como foron os milleiros de millóns de euros públicos destinados a sanear as malas contas e a estafa da recapitalización coa colocación de activos tóxicos e que tanto padecemento están causando a milleiros de familias galegas. Toda a enerxía social estourou e serve únicamente para alimentar a cobiza ao sector financeiro. O casino dos boitres precisa sempre de máis fichas para o seu perverso xogo e as caixas galegas xa están a piques de ser incorporadas de forma definitiva na ruleta do infortunio. Xa vimos como foron pechando oficinas, deixándose en servizo a varias vilas galegas, obrigando así a veciños e veciñas a realizar desplazamentos de quilómetros para algúns moi dificultosos. E coas oficinas despedíronse traballadores e traballadoras. E xa sabemos que ante esta desfeita ninguén vai asumir a súa responsabilidade. O proceso de estafa-venda das vellas caixas debe paralizarse xa e deben implementarse as medidas precisas para anular os efectos da bancarización-privatización e así empregar o capital público co que foi saneada en termos unha entidade pública. De non facelo, perdemos a forte incidencia no eido social que tiñan as caixas. Lembremos, aquí mesmo José Manuel García Iglesias, director de Acción Social de Caixa Galicia, dicía que perder a obra social significaría un retroceso de 20 ou 30 anos para o noso país. Pois ben, xunto a Acción Social tamén está en serio perigo todo o patrimonio artístico e cultural das caixas, o pictórico, o escultórico e o librario documental, que fai a Xunta de Galicia publicar un expediente para a declaración de ben de interés cultural desagregado en tres partes, en tres días sucesivos. Isto xa representa unha vez máis unha oportunidade perdida por parte do goberno galego de facer ben as cousas e incoar un único expediente que declare todo o patrimonio, obras de arte e fondo bibliográfico e documental como ben de interese cultural, do mesmo modo que o fixo desde o punto de vista bancario, de titularidade pública, plenamente pública e consultable pola cidadanía en Galicia. Certo é que o goberno galego, o goberno, pode responder que desagregan porque os titulares reais son distintos nos casos das coleccións artísticas, o banco, no da obra procedente Caixa Galicia, e a fundación, no de Caixa Nova. Pero precisamente por iso, para limitar os efectos da bancarización, os bens patrimoniais que pertencen ao xofrón non poden venderse a ninguna entidade privada. Deben salvaguardarse o seu carácter social e público e para iso debe ser unha única colección non segregable, polo tanto que conteña na propia definición de ben de interese cultural a non privatización, a non deslocalización fora de Galicia, tal como ven solicitando o Movimento Cidadán Galego a través da Federación Galicia Cultura. Non facelo sería contribuir ao expolio e a perda dun patrimonio que non pode ser privatizado, xa que todo é froito do esforzo do povo galego. Voume parar un ratiño no patrimonio bibliográfico documental, porque ás veces é a gran esquecida en todo este proceso. Temos neste patrimonio incunables de enorme valía. Como todo o mundo saberá, supoño, os incunables son anteriores ao uso xeralizado da imprenta e estampáronse entre 1453 e 1501. Os incunables son obra dun editor que o mesmo artista e artesán e aplica toda a súa erudición e sabedoría na creación dun produto destinado a divulgar obras de enorme valía. Alguns incunables son auténticas maravillas ou están aínda moi próximas na súa feitura ao agarimo que manifestaba a manuscritura de anos anteriores á invención da imprenta. Destaquemos os incunables que temos de 1492 e 1493 coa obra de Séneca, que contén ese latín tan fermoso e tan maltratado polo noso sistema educativo actual, primordialmente competitivo e antihumanidades, desde as epístolas a Lucilio ata obra filosófica pasando polas traxedias, os incunables de Cicerón, de Flaco, de Juvenal, os sermóns de San Vicente Ferrer, as obras de Plutarco, Servio, etc. 67 incunables, algúns deles únicos exemplares aquí que ni siquiera a Biblioteca Nacional de Madrid ten exemplares. Por lo tanto, nos entendemos que isto ten que preservarse, ten que formar parte do mesmo expediente todo, as dúas coleccións artísticas e o fondo bibliográfico documental, porque senón perderíamos, desde logo, un gran tesouro. E entendemos que hai que poñer en marcha medidas precisas, necesarias, para que poidan ser consultados polos estudosos e investigadores e apreciados tamén pola cidadanía xeral, porque, desde logo, moita xente ignora o que temos nestes fondos. Moitas gracias.